Agradeci moitísimo, por suposto, a chamada da súa Maxestade o Rei. Por suposto que o presidente nacional do partido, Mariano Rajoy, pois tuvo unha especial amabilidade e unha especial sinceridade na felicitación, igual que don Manuel Fraga, que agora xa pode volver outra vez a sentirse satisfeito co seu partido moi especialmente na Comunidade Autónoma Galega. Estábamos o 60% escrutado, alá por as 9:30 da noite aproximadamente, seguían manténdose os 39 escanos. Estaba claro que, a pesares do voto da emigración, estaba claro que o Partido Popular iba a manter o goberno coa maioría absoluta. Dende as 9:30 asumín, polo tanto, pois a realidade perseguida, porque non pensaba que iso era posible. Pensaba que era posible porque durante a campaña se palpa perfectamente a situación da xente e estaba claro que a maioría absoluta se podía cadar, e se non conseguimos a maioría absoluta sería por uns milleiros de votos. O que estaba claro é que o Partido Popular iba a gañar outra vez clara, limpia e democráticamente as eleccións dunha forma contundente, e que o goberno iba a perder as eleccións tamén dunha forma moi clara. Por lo tanto, esa expresión de xúbilo contido e de xúbilo responsable era unha expresión que creía que era o momento oportuno para facer. Non estábamos celebrando a victoria de un encontro de fútbol, nin a victoria de conseguir unha copa nun acontecemento deportivo. Estábamos celebrando unha alternancia democrática e estábamos celebrando, polo tanto, a responsabilidade que supón gobernar algo que estamos total e absolutamente identificados, que o noso país, a Comunidade Autónoma Galega, nun momento, insisto, crítico, dende o punto de vista económico, desde o punto de vista laboral e dende o punto de vista social. Creo moito en que a forma é a garantía das cousas, e, polo tanto, empezar agora a filtrar ou a comentar distintas opcións creo que non sería razonable. Galicia o que está esperando é ter un goberno razonable e responsable. Si é certo que hai persoas a nivel de director xeral, secretario xeral de outras de fai 4 anos pois que teñen unha currícula e unha experiencia contrastada. O que si eu podo asegurar é que vou intentar poñer a xente tanto nos primeiros niveis como nos segundos niveis. A maioría das organizacións sindicais en Galicia son organizacións sindicais responsables. Eu non lle teño medo a digamos, a cuestións. Eu o que lle teño medo é a aceptar. A mí o que me preocupa é aceptar. Eso é o que me vai a preocupar e a ocupar permanentemente. E cando considere que unha decisión é a máis acertada, eso sí, despois de escoitar, despois de dialogar e despois de traballar, é o que vou a facer, adoptar as decisións que me parezcan máis acertadas. Mire, as eleccións acaban de rematar. E, por lo tanto, vamos a ser demócratas e vamos a aceptar que o goberno goberne e que os partidos fagan oposición. Probablemente, como neste momento hai partidos que todavía non están facendo oposición, pois están collendo o rol da oposición a algún sindicato, pero nós tivemos unha reunión cos sindicatos, cos 3 sindicatos, claramente quedou sobre a mesa a vontade de diálogo e a vontade de lealdade. Eu, pola miña parte, vou a manter o diálogo. Asegurar é que a austeridade, como vostede se pode imaginar, non se refire a un automóvil. É certo que ese automóvil eu non o compraría, se o dixen, e como non o compraría non o vou utilizar. Espero poder, pois procedementos que correspondan, pois que ese automóvil que ten un custe desproporcionado e unhos gastos de mantenimento desproporcionados, pois podamos rescindir, transferir ese automóvil mediante un contrato que lle interesa a Comunidade Autónoma. Pero eu podo asegurar que a austeridade empeza pola reducción dun 20% do goberno. A austeridade prosigue coa reducción de máis de 50 altos cargos nas provincias. A austeridade proseguirá coa reducción de un tercio os gastos de gabinetes, asesoramento, personal de confianza. Todo eso é austeridade en sentido estricto. Por lo tanto, me parece que esa é a austeridade que lle interesa a xente e esa é a austeridade que creo que calquer goberno debe de facer porque todas as familias
Todas as familias neste momento están recortando os seus gastos. Desde logo que vai haber a cooperación responsable. A cooperación intelixente non deu resultado de momento, porque atrancáronse as transferencias e porque o autogoberno non se incrementou. Ao que nos interesa é unha cooperación responsable. Responsable por parte do goberno de España e responsable por parte do goberno de a parte de España que é a Comunidade Autónoma Galega. Creo na responsabilidade como unha forma de relación mutua dentro do respeto entre o goberno do Estado e o goberno da Comunidade Autónoma. A victoria de todo o partido, sin ninguna duda. A victoria é do Partido Popular de Galicia en primeiro lugar. Por suposto, eu comparto como candidato a esa victoria con Mariano Rajoy por unha razón, porque o señor Rajoy fixo campaña dunha forma intensa, dunha forma exemplar en todas as plazas, en todos os povos, en todos os lugares, en todas as comarcas que lle pedimos que fora estivo. Creo que foi clave unha axuda do presidente nacional do partido, porque se vaciou na campaña, se vaciou en recorrer miles de kilómetros e en estar en múltiples sitios. Foi unha axuda inestimable que tuvemos do presidente nacional do partido nesta campaña e neste resultado histórico dunha maioría absoluta a tan solo 4. E estou convencido que os bipartitos que naceron en contra das urnas morrerán nas urnas. E estou convencido que máis temprano que tarde a xente se dará conta de que non se pode gobernar en contra dos partidos que salen maioritariamente apoiados nas urnas. Simplemente gobernar en contra dun partido non é unha forma de goberno. A forma de goberno é gobernar a favor das urnas, non en contra das urnas. A forma de gobernar non é gobernar en contra dos partidos, senón co concurso dos partidos, un no goberno e outros na oposición. Por tanto, hai moitísimas coalicións que se fixeron porque as sedes de Santiago do Bloque do PSOE mandou facelas nos povos de Galicia, e creo que as coalicións que salen ou que se forman en contra das urnas, ao final morren por o veredicto das urnas. E nas eleccións próximas, nas eleccións municipais próximas, estou convencido de que haberá moitos bipartitos que desaparezcan, deixando emerxer os partidos que gañan limpiamente as eleccións.